Vale, pois sendo outubro, este mes tan asociado ao terror, as meigas, o Samaín, nese momento en que os mundos parece que se difuminan o mundo dos vivos e dos mortos, pois que menos que facer unha charla sobre terror, non? Así que contamos cunha invitada e un invitado increíbles para este tema, así que non sei se queredes comentar un pouquiño, xa estivestedes por aquí, pero bueno, se queredes falar un pouquiño de vos e que vos gusta do terror ou que vos atrae do terror, pois é o momento. Queres comentar algo, Alexander? No, a ver, eu comecei, digamos, a miña andadura no rol, digamos que a fantasía medieval épica con RuneQuest, o Señor dos Anéis, pero no ano 93, pois, comecei a xogar a chamada de Tulu, e Vampiro a Mascarada, e xa por entonces, pois, xa, digamos que tiña certa experiencia co cine e a literatura de terror. E velo reflexada no rol, pois, digamos que, bueno, me sumerxiu nese tipo de xogos. Pero bueno, eu vexo o terror, digamos, como un entretemento, un desafogo, como poñerse na pel dos protagonistas e logo sobrevivir con eles ou sufrir con eles. Vale, Mel? Eu, polo contrario, aparte de que encántame a literatura gótica, disfruto moitísimo deses ambientes, empecé curiosamente o meu mundo, o meu camiño no mundo do rol con terror, e ao final acabei especializándome en narrar terror. Bueno, aquí representando as novas xuventudes, porque ao final son bastante xove, pero eu creo que tamén entra en parte dentro da idea de que podes xogar persoaxes cos que non tes por que sobrevivir e poder explorar exactamente iso, de non buscar a supervivencia, senón buscar a mellor narrativa. Por exemplo, citando o meu compañeiro, a llamada de Cthulhu, iso non vas aí para sobrevivir, vas para investigar e para sufrir, para perder cordura e perder vida. E creo que é unha maneira de crear narrativas e historias moi interesantes. A verdade é que sí, que terror dá para moito, para sufrir, para investigar e para combinar con outras. Así que, como xa estivestes aquí, sabedes un pouco como é o formato. Primeiro vos facemos unha pregunta que a anterior persoa deixou e ao final pois vos pediremos unha. Así que a persoa que estivo na última charla, Manu, de Realidade Alternativa, deixou unha pregunta que aínda que pode parecer que é a máis habitual, porque un pouco como foi a vosa primeira experiencia roleira, é a nivel emocional, vale? Como se fora a vosa primeira vez de algo. Non é tanto foi xogando con os meus amigos, senón foi como a vivistedes emocionalmente, que vos marcou para que quixerades repetir e se vos foi mala, porque aínda así estades aquí. Queres empezar ti, Mel, esta vez? Vale, pois eu, curiosamente, eu pensei no mundo do rol narrativo, porque gustaba moitísimo a narración, e unha das miñas primeiras partidas no rol de mesa foi unha partida do sistema que é bastante nicho, de terror, Ten Candles, que é un sistema de one-shots ou partidas dunha sola vez. E é unha partida que se xoga na completa escuridade únicamente iluminados por 10 velas. E é unha conta atrás, basicamente. E foi unha sensación de adrenalina, porque sabíamos dende un principio de que os personajes non iban sobrevivir. Entonces, de adrenalina de, proba isto, ai, estánse apagando as velas, estánse apagando os dados. E ao final foi unha sensación tan divertida, porque a pesar de que íamos a sufrir e íamos directos ao desastre, foi a diversión de a ver que sacamos deste momento de completa desesperación ficticia que deume para repetir o final. Sí, a adrenalina se che quedou aí con ganas de máis. Vale? Weis, cal foi a emoción que te mantivo a ti no rol a primeira vez? Bueno, eu comecei no rol a principios dos anos 90. Comezáramos un grupo de amigos e mostramos interesados nos libros xogos que se publicaban por aquel entón. Pero, bueno, tratábase sobre todo de temática de fantasía medieval. E o primeiro xogo que xogamos foi RuneQuest. Ao principio esperábamos algo parecido ao videoxogo, pero digo, libro xogo.
pero atopamos con algo moi diferente. Entonces, pues digamos que nos picou a curiosidade en plan, como podemos sacar proveito desto? Podemos crear nosas propias historias, alguén ten que dirixir. Digamos que se nos abriu un mundo cheo de posibilidades. Entón, eu e máis un amigo que, digamos, comprábamos varios manuais e naquela época estábamos tamén moi interesados polo Señor dos Anéis. De feito, eu merquei a semana seguinte o libro de Jog do Señor dos Anéis. E, bueno, pues enseguida comenzamos a pensar en que historias podíamos inventar e metelas naquel xogo para compartilas cos amigos. Vale, entón adrenalina e imaginación, ganas de contar historias. Se resumimos un pouco que vos trouxo a vos aquí ao mundo do rol. Vale, como estamos a falar de terror, creo que unha pregunta moi interesante, asumindo, sabendo que dirixides terror, sodes másteres de terror, tedes truquiños que empreguedes para crear esa inmersión no terror que poidades compartir? Pode empezar. Eu, no meu caso, se parece vos ben que empeceu, teño, entre outras cosas, música e sonidos. Moitas veces, tanto mastereando online como mastereando de mesa, utilizo moito a música que intento ambientar no entorno no que sucede a acción. Por exemplo, unha partida de Ten Candles relacionada con Galicia, música tradicional, gaitas, normalmente cancións en minor, porque tenden a soar máis tétricas, música de tensión, golpes na mesa. Se mastereo en persoa só moverme moito e se, por exemplo, vou facer algo cun xogador en concreto, colócome ao lado do xogador e susurrolle o que sexa e logo voume en plan Ah, lidia ti con iso. vale. Waze, ti tes algunha táctica tamén? A música eu creo que é bastante, primeiro, é asequible e logo tamén é, digamos, unha ferramenta interesante. Pero, bueno, como ocorre en todos os xéneros, digamos que unha música que debe quedar no trasfondo. Tampouco debe, digamos, interferir na interpretación dos personaxes. E a música nunha crónica de terror, pois eu debo confesar que teño utilizado moita banda sonora de Drácula e Bram Stoker, que tarde. E logo tamén o canto gregoriano suele ser bastante interesante para determinadas crónicas de terror. E o sonido de campás ao longe. De feito, teño un CD de música bizantina, de monxes ortodoxos, que me funciona bastante ben. E logo, aínda que é unha táctica da que non se debe abusar, son os sustos repentinos. Golpes, portas que se pechan, ou simplemente palmada. E incluso se en mesa xogar co entorno. Eu polo menos fixen unha vez no meu piso que a habitación no que estábamos daba un pasillo escuro, abrir a porta nun momento, escuridade! Supoño que Sí, a tamén... luz tamén é importante. De feito, para crónicas de terror eu aconsellaría xogar preferiblemente, bueno, ainda que xa sabemos que o tempo moitas veces hai que xestionalo, pois de noite. Con luz tenue, as velas, onde que hai que ter cuidado porque non deixa de ser lume, pero bueno, con velas ou con luces de baixa intensidade, pois poden ser recomendables. Vale. Sendo terror, e tanto que comentaste desde a música, asumo que tamén xogades para facer tensión co silencio. Sí. E como manexades o silencio? Porque cando alguén está en silencio para provocar tensión, o tempo lle pasa como máis rápido, non? Contades ou simplemente vos quedades mirando a persoa a ver canto tempo? Tedes algunha medida? Eu tendo a contar mentalmente ou se teño música de fondo e están simplemente eu en silencio e os xogadores en silencio, controlar mediante a música. Se soen ser cancións que eu coñezo, tendo a saber máis ou menos o que duran.
Entonces, o mellor quedarme mirando, sobre todo se vou caracterizada, a alguén en silencio, cunha música de tensión de fondo, calada, e ir controlando ata que pego o chimpo, o golpe, o susto que sexa, soe meter bastante tensión. Pois eu diría que tamén eso, silencio, xunto co ruido, pois son dúas ferramentas que xestionar unha crónica de terror. E ás veces, eu normalmente utilizo unha táctica de contar hasta 10, facendo unha pausa, ás veces. E logo de repente, pois, meto o sonido da porta que se pecha de golpe, ou digamos, fago entrar o adversario ou o que estaban a buscar nese momento, ou fago que achen o que andaban a buscar. Digamos, espaciar, digamos, os silencios como momento clave ou crucial. Pero, bueno, sempre insisto que nunha crónica de terror non hai que abusar do susto. Vale. As descripcións hai, é dicir, non é o mesmo dicir atopas unha rata que dicir sintes como unha criatura a que non lle das forma, vai achegándose correndo hacia ti ata que escoitas un sonido agudo e sintes unha un pelo húmido, non sei, non é o mesmo como se describe. A que nivel vos describides de profundidade ou o facedes superficial e logo dades como un golpe de voz ou ides describindo todo? Como é a vosa narrativa nas escenas nas que queredes inmersir en terror? Pois no meu caso, eu como xa falo así de por sí, porque tendo xa a poner moitas pausas na voz, porque saeme así, porque a miña voz é así, e a miña forma de expresarme é así. Pero vou indo pouco a pouco describindo, por exemplo, se estou describindo pois un callejón, unha calle, rúa pequena, empezo a dicir, pois, unha rúa que ten, pois, estreita, con moitas ervas nas paredes, certo olor a humedade, podes ver como un chorriño de auga, como cal, e xa de por sí, cando empezo a narrar terror, tendo a baixar un par de tonos a voz e como a calmar a niveles que amigos meus a día de hoxe, cando vou narrar unha escena de terror ou cando van falar de min narrando escenas de terror, din Mel, pon a voz. Pois eu creo que as descripcións son moi importantes, tanto por parte do director de xogo, como tamén por parte dos xogadores. Tamén, do mesmo xeito que o director de xogo vai escribindo o ambiente como van ocorrendo as cousas, tamén é aconsellable preguntarlle aos xogadores como se describe como se sinte o teu persoaxe. Está tremendo, tatexa, como se sinte. E logo hai momentos no que, digamos, esa descripción espaciada, pois, digamos, está ben interrumpila con algo repentino, en plan de, a porta pechase, algo está golpeando na porta, a porta estáse rompendo, e tens que reaccionar rápido porque a porta vai cair. Crear, digamos, un sentimento de urxencia que de algún xeito, despois desa tensión que se vai cultivando, pois se desate. Vale, entón Mel comentou varios aspectos de tocar os diferentes sentidos, porque falaba do cheiro, da sensación tamén de tacto, e ti tamén estás comentando pois ese xogo do ritmo da voz. Vas como despaciño e de pronto premeslle urxencia. A min hai unha cousa que no terror, por exemplo, sabemos que vamos a comentar agora sistemas, pero, por exemplo, como máis coñecido de D&D, cos combates tan lentos que ten, me parece como imposible, vale, manter o terror nos combates, porque son demasiado longos. Vos como manexades cando son os combates, porque ao final a entrar en turnos e demais, sei que entrades en turnos, se perde a esencia de terror. Ai, caiuche non sei que, que sacaches, é dicir, como manexades os combates para se queredes manter o terror aí, ou igual os aproveitades para facer un pouco de desconexión e que liberen tensión. No meu caso, ou a maioría dos meus sistemas non son de dinámica de turnos, xa que a maioría son bastante narrativos, pero tendo a xogar moito coas dinámicas dos bosses ou dos monstruos que se encontren. Por exemplo, en vez de facer un único turno, anda, a monstro pode facer dous. Ou
O monstro ten, por exemplo, Vecna, que é o monstro clásico de D&D que ten a facultade de xogar co tempo e espazo. Vaya, ha cambiado as formas dos turnos. Xa non estás ti de primeiro. Vaya. ¡Tachán! Eu creo que añadir un pouco de xogo creativo, se queres manter a tensión, non un terror constante, pero manter a tensión durante o encontro, podes xogar a perdón, pode axudar moitísimo a hora de manter esa dinámica, esa tensión, esas formas. Se modificas un pouco os stats, as formas que pode facer o monstro a hora do que ven sendo a batalla, pode añadirlle un pouquiño de picante o momento e así o millor añadirlle ese toque de terror, de tensión, de ambiente que te mantén coa respiración contenida para que non se faga ese baixón ou que non se desconecte si nin xogador nin máster quere facer iso. Pois eu creo que, por sorte, moitas veces os xogos de terror xa teñen, digamos, un sistema máis narrativo, máis sinxelo, máis fluido, pero cando, digamos, o sistema comeza a entorpecer a narrativa, o que tens que facer é, digamos, ou engadir descripcións, interpretar os números. Saiu este número que é un nivel de éxito ou un nivel de fracaso. Pois tens que, digamos, improvisar e dicir, pois esta ferida especialmente grave, ou, digamos, facer que o monstro sea sorpresivo, en plan de que non reaccione como sería previsible, pero sobre todo, digamos, non deixar que os números estropeen a narrativa. Sai unha tirada de dado que teñas unha inscripción preparada para solapar sobre o resultado. Vale, é dicir que sexa bastante dinámico todo. Pero bueno, por sorte eso, tanto na Chama de Tulu como en Vampiro, eso, pues, os sistemas soen ser eso, bastante narrativos, digamos que poñen o conflicto digamos de forma bastante sinxela. Eu son partidario de 3 tiradas, fora. Estamos a unha descripción. O que comentou antes Mel, que é habitual que nas partidas de terror morra xente. Como xestionas as mortes? Porque claro, supoño que hai momentos nos que mellor que non morran, porque se morren ao principio non xogan moito, ou lles dades unha personaxe ben o seu irmán xemelgo, estas cousas pasan. Ou como xestionades o das mortes? Tedes como uns prazos, depende da partida, ou que pensaron mellor antes de meterse na cabana onde estaba o inimigo como motosserra? Eu fago unha mezcla de ambas. Por exemplo, en Ten Candles, que como sistema de terror que máis uso, porque o ser un sistema de one shot para estas cousas é bastante bo, é un sistema que merece moito a pena, que paga moito a pena porque, pois, ao final é de improvisación casi completamente total e axuda moito que tanto xogadores como masters pois podan aprender a soltarse un pouco. Eu sempre digo na miña primeira partida que esa primeira vez que xogas ti conmigo e que xogas este sistema. Polo tanto, voute manter con vida ata o final, porque morrer na escuridade é super chuli e disfrútase moitísimo. Pero non me fagas estupideces, as consecuencias as pagas. E logo, xa xogaches conmigo, coídate o cu. Se morres. Normalmente intento non matar a xente a primeira partida ou as primeiras horas, pero se teño que matalo porque he feito unha estupidez, porque fixeron unha estupidez e non me interesa para nada, filliño. Se hai unha sinal enorme con luceciñas parpadeantes dicindo o monstro está aquí, eu sinto moito, pero son máster, como digo, só é dicir,
son máster piadosa, pero non son máster mamá ni máster tonta. Pois eu o que fago normalmente é xa, digamos, deixar de boas a primeiras claro de que a morte é unha posibilidade dentro dunha crónica de terror, sobre todo dependendo do xogo. En xogos que en campañas, como na chamada de Tulu, que ten campañas que poden ser de moitas sesións e moi longas, pois aí, digamos que moitas veces, incluso o propio xogo che anima a crear personaxes de reserva. Sobre todo porque o mellor eso, vas recorrer o mundo en distintos escenarios, entón a morte contra sectarios, contra monstruos de nome impronunciable, pois é bastante frecuente, así que eso, nunha campaña longa aconsellase facer varios personaxes. Pero nunha campaña curta, aí unha vez máis estamos nos tempos. Hai un tempo precisamente de presentación, de introducción, e aí digamos que a morte dos personaxes pode ser un inconveniente, porque aparte podense perder o resto da diversión. Entón, digamos que a historia transcurre, inda que eso non quita que podes insinuar que hai certos riscos ou lles podes facer creer que poden morrer, pero durante ese período, digamos que están libres. Entonces, cando comenzan as mortes, sobre todo dos personaxes non xogadores, pois é cando se dan conta de que a cousa está se volvendo serio. E logo, como decía Mel, estupidez tense que pagar, moitas veces. Se actúas dunha forma completamente estúpida, pois haberá consecuencias. Iso este ben. Así que, bueno, agora que xa estamos falando de... Me imagino que vos están vindo á cabeza un montón de escenas e de exemplos cando contades como facedes ou as técnicas que aplicades ou as consecuencias dos malos actos que cometen. Se vos ocurre algunha anécdota tanto de inmersión que vos parecerá que hai vos ou o xogador ou a xogadora estaba moi en escena, ou algunha que vos pareza relevante contar por graciosa, por tensa, por dura, que queirades compartir? Ocúrrense varias. Bueno, pues contar varias. Vale. Se son para todos por os exemplo, públicos. home, sí, son todas para todos os públicos. Por exemplo, teño unha das primeiras veces que masterei unha partida de terror foi, como volvo a dicir, ten Candles. Non me calo con este sistema, sinto o que máis he usado, o que máis se me coñece nos meus círculos, entón o que máis me soen pedir. Foi maravilloso porque estaba toda a xente tan metida na partida, estábamos falando de distintas cousas que iban ocurrindo ao largo da historia, tan non sei que nun momento dime unha delas: Mel, podería intentar arranxar o coche porque tal non sei que. Eu, vale, tíreme os dados. Guai. Reacción inmediata: no. Se o coche está mal, está ben así. O coche está ben, Vamos a imos a servido, pata. moitas veces. Creo que xa non sei conducir. Logo teño pois anécdotas un pouco máis ridículas, xa sean boas ou malas, deste mismo sistema, como un amigo meu que, chegado o seu momento, díxome: vale, os nenos son o fantasma. Non o era. Non o era. Pero ele estaba convencidísimo. Entón intenteu prender. Estaba tan convencido disto que intentou prender lume a un coche ao lado dun hospital, o coche cheo de gasolina e el quedando ao lado. Eu así. Estás pensando ben as túas decisións. Sobreviviu? No. No. Da mesma maneira, as estupideces se pagan, cousa que decimos moitos masters. Hubo un, por exemplo, que tamén decidiu que era boa idea coller unha cousa do chan que brillaban con aura natural, acabou convertíndose nun dos monstruos, por exemplo. Anécdotas hai. Está ben. Waze, ti tes algunhas en mente?
Pois eu lembro nunha partida que xoguei da chamada de Tulu, bueno, o meu personaxe que era o periodista dun periódico de Boston e que foran investigar os fenómenos extraños que sucedían nunha granxa abandonada. E cando apareceu o monstro da chamada de Tulu, meu personaxe tuvo unha crisis completamente nerviosa. Foi a pedirlle axuda ao granxeiro que estaba escondido e xa aterrado. Bueno, intentaron escapar no tractor que tiña o granxeiro, pero bueno, estaban tan nerviosos, tan completamente fora de sí, que terminaron atropellando o monstro co tractor en lugar de alonxarse del. Por dirección contraria. Sí, básicamente. E que Porque, tal? bueno, aparte o director de xogo dixo en plan de estades completamente fora de sí, non sabede, bueno, queres sair conducindo o tractor e todo eso, cada un se estorba a outro tratando de coller o volante e ao final, pois, empotrámonos contra o monstro. E que tal as consecuencias? Saíste de logo correndo, non deu tempo? Bueno, saímos correndo e de feito fixémoslle, bueno, ferímolo, o que digamos que axudou os que estaban cometindo o monstro a finalmente acabar con el e desfacelo nun montón de légamo apestoso, pero bueno. Bueno, era unha táctica non pensada, pero funcionou, máis ou menos. Vale. Ademais do que comentamos dos sonidos, isto é unha pregunta un pouco que se responde por si soa con veramel, pero a atrezo ou a caracterización ou usades de vez en cando, aínda que non usedes vos fomentades que o usen, ou como vedes de relevante ou que aporta ás partidas? Eu, no meu caso, pois, esvese, pero sí que tendo a usalo moito, como un dos meus hobbies tamén é o mundo do cosplay, a caracterización e demais, pois tendo a usalo moito, moitas veces sen que os meus xogadores o sepan, como un pequeno spoiler, unha maneira de un poquiño destripar o que pode pasar de teño un Ten Candles, teño unha partida de Cthulhu, o que sexa. Xa teño unha idea de que monstro vai aparecer. Imos caracterizarnos un pouco hacia este monstro en concreto, este ente, este o que sexa, para facer un poquiño a liada. Tamén moito porque a caracterización soe axudar tanto se caracterizan eles mesmos como se me caracterizo eu a meterse dentro da historia e do persoaxe. Porque xa é pois voume preparando o mellor con, eu que sei, música que me inspire relacionada co persoaxe ou simplemente o feito de irte caracterizando que sexa de maneira pois ou máis elaborada ou máis simple, aínda que sexa un pequeniño detalle, soe axudar moito a pôr a mente en plan vou facer deste persoaxe que gustame máis, gustame menos, ten un carácter máis agradable, menos, pero soe axudar moito. Pois eu, bueno, evidentemente depende dos recursos de cada mesa. Eu, normalmente, cando teño usado, digamos, ferramentas de atrezo, pois teño centrado moito na luz e no sonido. Ao longo dos anos, pois estiven buscando bandas sonoras evocadoras, sonidos, como portas que se pechan, ou, digamos, berros. Pero, bueno, son partidario de utilizalo na xusta medida, sempre que non interfiran demasiado na interpretación dos xogadores. Pero, bueno, agora mesmo, por internet, en Spotify, hai un montón de listas de bandas sonoras de películas de terror como sonidos evocadores, incluso diseñados para mesas de xogos de rol. Digamos que nese aspecto a tecnoloxía avanzou que é unha maravilla. Tes algún de cabeceira que recomendes, algunha? Eu xa o mencionei antes, a banda sonora que máis voltas lle teño dado unha e outra vez, a de Drácula de Bram Stoker. Anotamos. Aparte, como teño dirixido moito Vampira Mascarada, resulta moi apropiada. Vale. Hai algo que en sí non é que sexa caracterización, pero en partidas delicadas, non teñen que ser necesariamente de terror, poden ser simplemente a nivel emocional, pois de dramas ou o que sexan, ás veces se fai uso de tokens.
para meterse en personaxe e cando te desprendes do token, pois se volves a ser ti. É dicir, para intentar de algunha forma asociar as emocións, neste caso, de terror, de vivir en pánico, a pois esa prenda de roupa que te pos cando xogas, ou as gafas ou o que sexa, e cando as quitas, podes dormir tranquiliño. Ou nunca as usaste? Usades técnicas de seguridade, mecanismos de seguridade, tokens, porta aberta, outras nas partidas? Eu utilizo 3 ou 2, dependendo da partida, porque eu manexando sistemas de terror e manexando sistemas que poden volverse bastante gráficos, como pode ser o Morborg, Vampiro, cultos innombrables, a chamada de Cthulhu, e incluso máis intimistas como pode ser Raven, que pode non ser tan gráfico, pero sí tocar moito o sentimento. Utilizo o semáforo verde, laranxa, vermello, que é para indicar como se encontra alguén, ou se estamos en persoa e non quisese romper a narrativa o de estás ben, tal. Os xogadores saben que poden levantarse da mesa en calquer momento, que non pasa nada, que eu non me vou ofender. Se necesitan un respiro poden pedilo. E antes de nada falo de límites, ou como ás veces os chamo eu, velos de temas que se poden tocar, pero só se poden tocar por encima, que esos son os velos, os panos, que temas que non se tocan, límites, ou o que se podería tamén chamar límites duros, límites flexibles, de este tema nin por encima, este tema por encima, pero moi por encima, sen tocalo moito, en plan, rozalo, é o que se pode, pois, falar tranquilamente. Que é algo que fago tanto antes de campañas longas como de partidas máis curtas. Pois eu creo que, digamos, unha ferramenta moi útil e, digamos, axuda as expectativas que ten os xogadores é a sesión cero. Antes de comezar a xogar, deixar ben claro quero xogar este xogo e quero xogar a terror. E logo, elixes o tipo de terror, un horror gótico, un horror cósmico, un horror psicolóxico, e a partir de aí, pois ves quen está disposto a xogar. E logo tamén aí é o momento de poñer os límites, en plan de que non queredes que apareza, ou, digamos, non quero tocar nada persoal que afecte a alguén persoalmente. Eu creo que esa sesión cero, pois, aforra posteriores disgustos potenciales. E logo, ao longo da partida, pode ser un pouco máis complicado, pero tamén hai que estar atento ás reaccións dos xogadores. E se ves que alguén está pasando malo eso, pois é o momento de respiro. Vamos para facer unha pausa, continuamos logo, ou incluso outro día, é necesario. Sí, que o que eu falaba dos límites, de falar dos velos e tal, que eu vi un pouco, pero tiña razón Alexander de que se tiña que subrayar en sesión cero. Que realmente, para facer os personaxes e para falar as cousas, para min é o máis importante. E alegrome moito que Alexander o sacase. Do que comentou tamén dos tipos de terror que hai, terror pois psicolóxico, temos logo tamén pois máis humanista, máis sádico de slasher. Vos con que tipos de terror vos sentides máis a gusto? Algúnas cosas xa as comentastedes en realidade, xa poderíamos adiviñalo, pero quizás hai algunha máis que non nos chusmamos e aparece. Que terror vos gusta? Dirixir e sufrir. Curiosamente, eu o que máis dirixo, aínda que non aparece, é terror psicolóxico. Xogo moitísimo coas mentes dos xogadores, se me deixan obviamente cos límites, pero gústame moito xogar coas mentes dos xogadores, que é verdade, que é mentira, cual é a concepción que realmente tes. Eses xogos de non sabes moi ben se eu son unha narradora fiable ou non. O que estás vendo a túa concepción é outra cousa. E logo, pois, terror gótico, tendo a usalo moito, body horror nalgúns casos máis gráficos, pero sobre todo terror psicolóxico. O que vais disfruto para todo.
Pois eu debo dicir que quizáis o que máis o tipo de terror que máis me gusta, o tipo de xogos de rol, pois son os tipos de horror cósmico. Eh, Xogos nos que a realidade, a normalidade, a tranquilidade habitual pois se ve interrumpida, digamos, por cousas de outra dimensión que son a verdadeira realidade e que, digamos, fan que os xogadores se sintan de alguma forma asediados ou impotentes ante cousas que estaban ao seu control. E digamos que o horror cósmico, desde Lovecraft, os seus continuadores, que, bueno, que a día de hoxe, a última vez que mirei había 30 e pico xogos da chamada de Tulu e derivados de horror cósmico. Eu diría, digamos, que o que máis teño xogado. E logo xa, digamos, que noutra dinámica, pois estarían os xogos do mundo de Tebra, sobre todo, eu diría que dentro das distintas liñas, Vampira Mascarada, eh, Rights do Olvido, pois digamos que permiten crónicas, historias de terror persoal e porse no punto de vista do monstro. E logo tamén xoguei algunha vez, aínda que digamos non tanto como quixera pero que me parece digamos un xogo de rol de terror moi bo sería Cult nas súas distintas edicións que digamos ofrece distintas posibilidades de terror culto sin nombres distintas perspectivas de terror desde o psicolóxico, o body horror, o gore, bueno, por distintos de terror de máis actualidade. Bueno, bastante variedade polo que vexo. Isto é un defecto meu. Eu cando dirixo partidas de terror nas que a cordura entra en xogo, nunca me acordo de pedir as tiradas de cordura, porque son en escenas as que adoito estar tan metida e a xente xa o rolea que claro, non lles quito puntos de cordura, é dicir, se o rolean ben e se non me esquezo. Non sei se sabedes algunha forma para facer que me acorde, porque de verdade que non, cando me acordo como agora non, porque rompe o momento e logo xa, pois se pasou a vez. Entón, como integrades? Eu, persoalmente, o que fago é nada máis termino de narrar como unha maneira máis de añadir tensión, achégome ou xa sexa a cámara, porque como pode verse, eu teño a miña pantalla aquí, a miña cámara ali. Entón, moitas veces o que fago, e tamén fai un par de másters que eu coñezo, é narro tranquilamente, pois, coa miña mirada nos meus xogadores, e xusto despois, para non perder e despistarme, que a min tamén me pasa que tamén me despisto moi facilmente, porque ao final masterear é estar atento a moitísimas cousas que van sucedendo á vez, e sen deixar un espazo para que o meu xogador empece a narrar, tomo un pequeno espacio de narro, respiro, tírame cordura. E ese puntiño, ese pequeno espazo de silencio, e logo o tírame cordura, tende a añadir máis tensión, porque é o merda. Toca de tirar e isto vai sair mal. E ti como integras, Wiz? Pois dun xeito bastante parecido, moitas veces, despois das descripcións do momento dado, para evitar que se interrompen, digamos que chego ao punto e a parte, ao final do párrafo, entón é o momento mellor de introducir a mecánica. Entón pregunto, como te sintes? Tírame cordura. Ou digamos, o teu personaxe está sufrindo ou eso, tírame coraxe ou gástame forza de vontade porque se ve abrumado polo que acaba de aparecer. Vale, bueno, pues vou É cuestión de intentar. buscar eses momentos nas descripcións, como se estás lendo un texto, o punto e a parte. O punto e a parte é o momento da mecánica, chegado o caso. Vale, vale. Vou intentar integralo, a ver se me condiciono a min mesma e así. Senón, o que podes facer é unha vez describa esa sensación, mirarlle a cara, aprovechando que xa tes a línea da narración, e nese momento dicirlle, se está pasando isto, se está reaccionando así, tírame cordura. Vamos ver como é serio, Vale. Pois non sei se queredes comentar algo máis a nivel de técnicas de inmersión antes de que cambiemos de chip e nos vayamos aos sistemas en sí. Algún apunte que querades facer? Falamos un pouco
dos sentidos, vale? De xogar cos sentidos para aumentar a inmersión, de xogar cos tempos, co música en moitos niveis. A verdade é que en terror penso que efectivamente fai moitísimo, noutros acompaña, pero no terror te integra nas escenas. Non sei se vos ocorre algo máis que comentar ou nos imos aos sistemas. Eu, volvendo a unha cousa que dixo antes o meu compañeiro, a voz. Eu considero que a voz, sobre todo a voz de un narrador de rol, é moi importante. E saber xogar non só co tempo no que no que a persoa narra, no que ti narras, senón na maneira na que narras. Xogar co volumen, como xa se comentou antes, levantar a voz, baixala, saber cando susurrar, cando moverte, e saber xogar cos tonos. Eu, gracias a Deus, teño a facilidade de que son moi capaz non tanto de facela máis grave, pero sí de facela moito máis aguda. E se algunha persoa ten esa habilidade, e incluso é unha habilidade que se pode entrenar, cantas veces podedes por os vosos xogadores dos nervios, coa pel de gallina, simplemente poñendo a voz de neno. É unha maneira, é unha habilidade de poder xogar coa propia escena en sí, o saber e poder xogar coa voz, que é realmente unha cousa que podes entrenar na túa casa con vídeos de YouTube. E digo porque eu o fixen, que pode ser bastante barata e bastante asequible agora de poder meter a xente no xogo. Porque o mellor, facendo unha pequena inflexión, saber onde tomar aire, e incluso se quero facer un persoaxe máis tranquilo, baixo a voz, falo con máis calma. Se quero falar cunha nena, e agora unha nena que te canta unha nana no medio da noite, que non ves nada, xa non é tan divertido. E ti, Weiss, queres engadir algo máis do que se comentou ou se quedou atrás de comentar? Pois eu diría que tamén unha forma de recursos para un narrador de terror é coleccionar sustos. O terror ten a ventaxe de que, digamos, para documentarse, ten, digamos, unha filmografía impresionante, tamén unha literatura impresionante. Pois, digamos, recurrindo a eso, pois, o mellor, esta escena nesta película, na que, digamos, aparece determinado monstro, ou, digamos, o persoaxe sufre unha caída, ou eso, pois, se pode aplicar dentro das túas crónicas. E tomando unha serie de notas de pequenas escenas, de pequenos xiros, pois, podes introducirlo nas túas crónicas. Ben como acompañamento de acción persoal ou para crear escenas secundarias. Saber, por exemplo, unha porta que se rompe ou que se lle rompe a pechadura, que aparece nunha película mentras os persoaxes intentan fuxir, ou son cousas que se poden engadir ao longo dunha crónica de terror, ainda que sean pequenas. E que eu aconsello coller unha libreta ou un diario e colección de sustos. Nesta película pasou isto. E non ten por que ser terror, seguindo coa mesma idea. Eu, unha das miñas mellores partidas de Ten Candles foi a través dun monstro que saiu nun momento concreto nunha novela de romance ficción xuvenil. A cuestión é mover e tratar de modificar un poquinho e poñelo nunha narrativa diferente. Porque non sei se vos o fixeradeis algunha vez, pero cambiar a música nas propias películas. Non é a mesma película se pos Misión Imposible coa súa canción que se lle pos a típica canción dos Looney Tunes. Vese cunha mirada completamente diferente. Sí. Vale. Bueno, realmente isto tiña máis abaixo nas preguntas, pero xa que acabades de dar pé, había unha pregunta relacionada con
sementes, neste caso sementes de aventura, neste caso o comentastedes como sementes de escenas, como cúmulo a mí dame medo ver a libreta de Waze, cantidad de sustos que debe ter listados, a verdade. A min tamén. Pero bueno, supoño que en algún momento pode ser que suframos. Iso que vos basades en películas, porque o comentastedes tamén en algunha novela, supoño que tamén, e aproveitando que estivestedes aquí na de mitoloxía, a mitoloxía tamén pode dar bastante pé pois a escenas de terror, porque outra cosa non, pero a mitoloxía é cruel, moi cruel. Non sei que se recomendades algo, por exemplo, eu para preparar partidas rápido, one shots, ao mellor vexo unha película e dirixo directamente esa película. Hai moitas que son moi liñais, entón é como xa está. Xa está feita, so con vela xa preparei, non teño que lerme nada. Entón, por exemplo, a de Gótica ou a de Skeleton Key, a de Corens é máis difícil de dirixir porque non é caos, pero hai moitas así que poden dar pé. Entón, pois se me queredes suxerir algunha para que a sufra zupe ou para que a xente se anime, pois tanto con sementes de libros como de películas ou algo que vexades así para recomendar. A ver, de libros, por exemplo, xa índote un pouco os clásicos, que xa é un poquiño máis complicado de encontrar, pero, por exemplo, hai moitas novelas de vampiro que se poden usar, de vampiro mascarado, en plan, feitas coa idea do sistema. Cómics que agora se fixeron. Logo tamén, por exemplo, hai... Bueno, eu non recomendaría personalmente Stephen King, principalmente porque os libros tenden a ser moi longos, pero sí se pode coller algunhas ideas e transformalas, como por exemplo a Tenda dos Horrores, pero adaptándoa, por exemplo, nunha partida especial para os personaxes de D&D dunha campaña en concreto. Cal é a súa mellor tentación e como pode levalo a perdición, como un capítulo extra, agora que está bastante de moda, de Marvel, un what if, pois máis ou menos así. Que lle faría pagar cun prezo que parece principalmente unha nimiedade e logo vai no levar a perdición? Logo, por exemplo, o ídolo perdido é agora non me preguntes autor porque non vou no recordar, prometo cho, pero é a idea de un ídolo que aparece nun museo e a través del empezan a ocurrir mortes. E isto é porque realmente ese ídolo perdido é un dios maldito. Entón, para unha campaña de terror, por exemplo, ambientado en Cultos Innombrables ou en Cthulhu, pode chegar a moverse de maneira moi interesante. Vale. E ti, Wes, que nos recomendas? Porque ela se lleveu aí a maldade, como lle saiu, emocionouse moi rápido. Bueno, por mencionar precisamente que moitas películas de terror poden ser inspiración para unha historia de terror xogado rol. E, de feito, moitos dos clásicos de literatura do terror pois teñen, digamos, sido adaptados dunha maneira ou outra aos xogos de rol. Por exemplo, Drácula, en a campaña o Drácula Dossier, que é impresionante. Logo, os relatos de Lovecraft e a chamada de Cthulhu, pois teñen, digamos, os seus equivalentes nos xogos de rol. Huida de Innsmouth, por exemplo, ou Horror de Dunwich, pois teñen, digamos, suplementos dedicados a eses escenarios, incluso algún que che dá a oportunidade de xogar os acontecementos do relato. E logo, iso que dixeches, unha película tranquilamente che pode dar inspiración para unha crónica ou unha historia. Eu lín fai uns anos que me gustou moito a guía do Clube de Lectura para Matar Vampiros, de Graham Hendrix. É un autor de terror que está moi de moda nestes momentos e que basicamente o que fai é coller elementos da realidade cotidiana e enfrentalos ao sobrenatural. En este libro de guía do Clube de Lectura para Matar Vampiros, pois tes a un grupo de mulleres, de amas de casa, que lles gusta a novela de crimes, entonces forman o seu clube de lectura. Entón, un día aparece un veciño
pouco a pouco unha delas cree que se trata dun asesino en serie, pero é algo moito peor. Así que eu diría que moitas veces a hora de crear unha historia, moitas veces se coller algo da realidade cotiá, incluso a realidade cotiá que che rodea, e enfrentalo ao sobrenatural, a un monstro de verdade, a un asesino en serie ou alguén que quere de algún xeito romper a orde establecido. Pois sí. Seguindo a idea de Alexandre, por exemplo, a serie Supernatural pode cada capítulo servir de inspiración para incluso unha campaña larga con cada capítulo, pero cada capítulo un one shot, por exemplo. A Bruxa de Blair, de esa saga, en ese mundo, tamén pode levarse para xogar un pouco con que é real. Da mesma maneira, as películas de cámara en man soen ser unha modalidade que para a narración soe axudar moitísimo. Sí. Por además, está mostrando só a mirada dos xogadores. Entón, o DM, o narrador, por detrás, pode decidir facer o que lle dé a gana. Sí, teño na lista Rec, dirixir algunha de rollo Rec. Tamén hai unha, non me acordo como se chama, pero rollo Gran Hermano, pero zombies. Dead algo se chamaba, non recordo o nome. Esa tamén ten o seu rollo. Creo que era. Dead Set. Dead Set. Sí, o sea, non era así especialmente boa, pero para... Bueno, estaba ben. E logo... Bueno, a idea é original, é un reality show que se ve afectado por un apocalipsis zombie. Sí. O sea, está moi guai, ¿no? Porque metes aí o grupo xogando en plan Gran Hermano, ja. Sí, e logo ainda que non se comentou, tamén os videoxogos poden dar pé, de feito eu quero sacar, diría campaña, pero dependerá de cando morran, unha basada en Project Zero. Non sei se coñecedes o xogo, é como un shooter, sí. porque non me gustan os shooters, pero me poñen unha cámara para atrapar fantasmas e xa mo compraran enganada. Entón sí que me gustaría, por exemplo, diso, porque a mí personalmente me gusta moito o terror xaponés, entón eu xoguei o primeiro, e a trama, o sea, me parece moi impactante, moi tal, e me parece moi chulo, pois podes coller calquera historia xaponesa, as yukai, as que sexan, e facer aí unha historia moi moi chula. Entón creo que hai moitos videoxogos que tamén poder dar pé. Para iso, vouche recomendar, porque tiven un amigo que fixo con este sistema unha historia de terror xaponés que estuvo chulísima. É un sistema español, chamase Trueque, e vai por niveles de terror. Vale. E o mellor, para esa idea, quedache moi ben. Da mesma maneira que se queres xogar o videoxogo que acaba de sair, o F, que chamase... Ai, agora que dicen sen o nome, tiña na cabeza mentre estabas falando. Logo como pasa se o poñemos así. Sí. Que tamén é terror xaponés, que saiu hace relativamente nada. A narrativa está super ben, a protagonista é unha protagonista feminina despois de tanto tempo, entón está bastante ben. Vale. E que o se non podes facer como fixo un amigo meu con unha campaña dos Souls, colleu o Dark Souls e adoptou no un verano. E basicamente facía da mesma maneira que os Souls, era que morrías, vale, revivías nun punto anterior. E de certa maneira, para que podan seguir xogando esa campaña, hasta podes facer, eu que sei, un bingo de kill counts. Bueno, se podería, sí. Vale. Aproveitando os coñecementos que tedes de mitoloxía, que criatura / criaturas credes que, o sea, entendo que todas dan pé a unha historia de terror / campaña, pero cales credes que son as que vos poderían dar máis xogo a vos en concreto para facer eso, unha aventura na que sexan o foco ou o mal que está detrás? Eu o digo porque xa utilicei Xa o fixen. Xa fixen un one shot que foi dun sistema que se chama Raven, adaptando unha figura da mitoloxía que é a figura da lavandeira. Eu sobre todo utilizo figuras femininas que normalmente son a Lamia, a Moura e a propia lavandeira. Neste one shot que escribín eu, que teño guardado por aí,
nalgún momento volverei a narralo, basicamente, ela era o problema que había por detrás. Que vería morto no parto esa persoa, e como este sistema os únicos monstruos que podes atopar son algún tipo de espectros ou fantasmas, dixen, é o meu momento. E saqueina, tiña un montón de historia por detrás. Pois se algún día queres compartilo, aquí se recolle e se che dirixe. Non mo digas dúas veces que o saco, Eu encantada. E ti, Weis, que criatura mitolóxica collerías? Pois eu, barrendo para casa, eu creo que unha historia ou unha aventura relacionada ca Santa Compaña, que aparte ten bastantes variantes regionais, aparte, digamos, relacionada como un presaxo de morte, e tamén con medios para evitala, pois eso tamén, digamos, que podría crear unha historia interesante. Tratando de evitar a chegada da Santa Compaña e pasarlle a cruz a outro, ou de algún xeito alguén que esconde os seus crimes facéndoos pasar por a Santa Compaña. E logo tamén unha figura máis humilde, pero tamén moi extendida, e que creo que tamén podería, digamos, dar a sesións de terror memorables, sería o Sacauntos. Unha criatura que, bueno, que ataca os nenos, e que ten, digamos, un reflexo real de xente que creía que a sangue pura infantil que podía curar enfermidades, entón recurrió ao secuestro e ao asesinato de nenos. Pois sí, bastante... A mitoloxía é moi... Pois sí, son historias tamén interesantes, vale? Pois tomamos nota, e das que non tomamos nota porque non vos acordastes, pasamos logo os nomes ou os enlaces. No, realmente calquera, porque, por exemplo, as fadas se les chama a boa xente para non chamar a atención delas por algo. Así que calquera criatura, ainda que digamos que teña un reflexo positivo, se pode crear unha historia de terror mostrando, digamos, un perfil máis malévolo, por así decirlo. Sí, pois a voceciña de Mel e xa xa está. Xa tes feito. Vale, entón aproveitando que temos a Mel aquí con todo ese arsenal, se queredes entramos coa parte de sistemas e podedes ir alternando os que... É dicir, podemos comentar os que nos parecen, vale? Que son axeitados para xogar terror e algunhas características deles, porque claro, se nos poñemos a falar de cada sistema, botamos o día. Entón, un pouquiño, sobre todo os que menos se coñecen, quizáis é interesante darlles un vistazo a ver se nos interesa. Así que Vale, pois podemos facer un ping-pong, que diga un Alexandre e digo eu un, e así un poquiño de dinámica. Pois eu vou comentar un que xa, bueno, teño aquí o libro e teño unha ampliación aquí porque é un dos meus favoritos. Chámase Raven e tamén español, é da editorial Shadowlands, e basicamente utilizarse para terror, pero pode utilizarse para tamén temas máis intimistas. Sobre todo terror gótico, e basicamente por dicir unha cousa así, Edgar Allan Poe. Toda a inspiración, dende as clases a todo o mundo, é completamente Edgar Allan Poe. E onde só as fantasmas, así entre comiñas, porque cada unha ten as súas caracterizacións, son sobre todo os problemas que che poden atacar neste mundo, e manexarse nun mundo que é unha cidade-estado, por así dicilo, no novo mundo. A acción ocorre na cidade de Raven, na que todos os xogadores son irmáns e pertenecen á familia Corvus. Cada un deles ten a súa clase, as súas habilidades, pero o máis importante é que a cidade está maldita. E a familia, aínda máis. E, bueno, pois a ventaxa que ten este sistema é que de vez en cando na página web de Shadowlands regalan one-shots. Entón, tes one-shots. E, bueno, porque o sistema está super ben, é super narrativo, entón dá moita manga ancha a maneira na que as tiradas se fan, é que dun 3 para baixo, en plan, 1, 2, 3 é un fallo, 3, 4, 5, 6 é un acierto en tiradas encontradas que fan os xogadores.
é basicamente que teñas todos os éxitos ou non teñas ningún, iso non quere dicir que non completes a acción, senón como sae a acción das súas consecuencias. Vale, sistema bastante narrativo. E podemos aproveitar para facer cuña publicitaria de que algún deses shadow shots que sacaron o escribiu Nit, que é unha das fundadoras de Galicia Rolera. Vale? É unha narradora. Así é. Vale, pois anotamos Raven. E ademais iso, hai aventuras gratis por aí fáciles de conseguir. E Wes, que sistema animas a xente a dirixir terror? Bueno, a ver, realmente o máis asequible, digamos que a estas alturas, ten un montón de edicións e aventuras disponibles a chamada de Tulo. O sistema original, que se remonta xa, digamos, aos anos 80, pero bueno, xa vai pola sexta edición, pues basicamente é un sistema de percentiles. Tirar un dado de 100, en función de eso, comparar co nivel de habilidade, bueno, se sacas menos dun 10% desa habilidade, sacas un crítico. Pero bueno, o sistema foi, digamos, actualizado e mellorado ao longo das distintas edicións. Como falábamos antes, pode ser algo engorroso a hora de narrar porque che interrumpe a acción, pero logo ten, digamos, desde a chamada de Tulu, que foi o primeiro, xogos de rol relacionados con Lovecraft que se sacado a moreas. A última vez que mirei había máis de 30. E hai sistemas que xa non, digamos, inciden tanto na mecánica como na narrativa. Por exemplo, que amosaches de Cultos Innombrables, que saca no seu rol en que os personaxes se meten, digamos, na pel de cultos, de investigadores que buscan, digamos, aproveitar o poder do máis alén. E logo tamén diría que é máis narrativo que o sistema original da chama de Tulo, o sistema Gunxo, que aparece no rastro de Tulo. E aí, digamos, que a narración digamos, adquire un nivel primordial frente á chamada de Tulo e non se centra tanto na mecánica. E aparte, aporta niveles de éxito. En función dos éxitos que saques, describes e dá consellos para escribir dun xeito ou doutro. Vale. Pero bueno, da chamada de Tulo a estas alturas, máis aló do xogo original que se xogaba nos anos 20, pois esas ambientacións en todos os lugares e épocas. Hai ambientacións na Guerra Civil, na época actual, na época medieval, na época victoriana, así que digamos que é un sistema e un escenario que se pode, digamos, situar en calquera tempo e lugar. Sí. É un sistema no que hai un montón de aventuras, como diste, moitísima presencia, así que sí, unha recomendación que non pode faltar. Eu diría que dentro do terror é o máis xogado nas súas distintas variacións. Sí. Ben, se te ocurre algún outro xogo? Sistema? Que non? Unha cantidade. Volvendo a que xa te recomendei, volvendo a él, Trueque é un sistema que ao final é moi fácil de adaptar porque realmente non se teñen que facer máis tiradas e impúlsase a ser moi narrativo porque xa no principio, cando están os xogadores preparándose, hai unha pregunta que non a respondes ti na túa ficha, que responden os teus compañeiros. Que, por exemplo, collen o que estés sentado ao teu lado o que che asignen de que rumor escoitaches deste persoaxe que pode ser verdade ou non. Vale. Que o decide o xogador, pero é un rumor que inventa o teu compañeiro. E ao final, o xogar cos niveles de terror, xa sexa avanzando na trama ou avanzando no tempo, dá pé a que se os xogadores están quedándose moi parados, ti podas avanzar a trama, ou se están acelerándose, que noten esa sensación de tensión, de estamos meténdonos moi profundamente na merda. Estamos empezando a notar as mans do monstro aquí. O mellor hai que frear. Porque funciona pois cos papeles narrativos e con un dado triangular que vaise movendo, que vai do 1 a 4. Entón, nivel 1, nivel 2, nivel 3, nivel 4. E como é moi visible poder velo, ten
ese puntiño de merda, o máster está a moverse. Ah, que estamos a nivel 3. E dá para, aunque as historias que xa hai escritas teñen a súa importancia, dá para adaptar calquer sistema. Como eu xa dixen, tiven a sorte de que o narrador que me tocou para este sistema brutal fixo cunha historia xaponesa de terror dun neno que se matara na escola e que volven os compañeiros de clase nos despois a esa escola cunha maldición. Entonces, como tiñamos un tempo, uns secretos e xogar co que ves non ves porque ao final é ir son as apariciones dun espectro e ir vendo o que podes chegar a ver se te quedas só, se non, se fas un Scooby-Doo e cada un vai para un lado ou vades estilo comando todos xuntiños. E dá pois moitísimo pé. Vale. Bueno, iso é un xogo español que tamén hai que tirar un pouco de que hai xente que que fixera uns xogos magníficos viñendo de aquí que tamén hai que darlles algo de renome. Damoslle pulo entón. Te botarille un ollo a ver que tal. Porque pensaba que era un sistema xenérico, pero dixo que o enfocas claramente o terror. Non, é de terror, é de terror. Pois lle darei unha volta, vale. Weis, tes outro sistema para recomendar? Pois recomendaría os xogos do sistema narrativo do universo do Mundo das Tebras, que tamén teñen bastante fama, e que ademais, digamos, xogan ca premisa de situarte na pel do monstro en moitas ocasións, digamos, creando unha serie de mundos alternativos, un mundo máis oscuro, chocando ca realidade que todos coñecemos. Bueno, as distintas liñas, pois a Vampira Mascarada, Lobisome, o Apocalipse, Mago da Ascensión, Baito Esquecemento, Changel no Ensoño, cada un realmente, inda que non todas as crónicas son propiamente de terror, pois cada un xoga, digamos, cun tipo de elementos principalmente, inda que o terror se pode estender a todos eles en maior ou menor medida. É un sistema narrativo que emprega, ya que sufriu a estas alturas tamén ten varias edicións e moitas modificacións, os primeiros, sobre todo, a narratividade e a descripción. Era un sistema moi sinxelo, basicamente era ter unha reserva de dados determinada por un atributo máis unha habilidade e tirar contra unha dificultade. Logo hai que recoñecer que, por exemplo, o tema de combate era bastante engorroso. Pero, bueno, tampouco estaba pensado, digamos, para ter unha mecánica detallada de combate, inda que se intentaron facer axustes. Eu creo que co sistema alternativo de Crónicas das Tebras, nos que saíron Vampiro Requiem, Lobisome o Exilio, El Mago Despertar, e agora que a quinta edición de Mundo das Tebras, pois lle teñen feito, sentense actualizado o sistema, tense feito moito máis áxil, logo aparte tamén os niveles de éxito xa determinan tamén o tipo resultante de acción e axúdanse a describir as accións. Aínda así, o propio sistema anímate a empregar os dados o menos posible, a fomentar a interpretación dos personaxes e se os propios xogadores, digamos, fan a historia ou determinan a acción, ignora o resultado dos dados. Vale. E que tipo de terror teñen eses sistemas, non? Porque Vampiro sí que, o sea, hai un contexto, pero tamén creo que, o sea, é que xoguei pouco, pero ten como moita temática política tamén, non? O sea, non é terror usual, non, que se comenta cando se fala de terror, senón que un terror distinto, ou que tipos de terror habería en Mundo das Tebras? A ver, Vampiro descríbese como un xogo de terror persoal. En a súa primeira encarnación na década dos 90 con un escenario gótico pan. Se supón que o Mundo das Tebras era un mundo non exactamente como o noso, pero moi semellante na que os aspectos negativos se vían incrementados. E realmente o que fomentaba, ainda que era un xogo que, digamos, a política é moi determinante dentro da sociedade dos vampiros, pois tamén xoga que a traxedia persoal, o horror de convertirte nun monstro que se ten que alimentar de sangue, que pode facer dano aos seus seres queridos, que se ve ameazado e perseguido polos seus conxenos.
Vale. Así que desde ese punto de vista, pois, bueno, todos os xogos do mundo de Tebras, pois, poden ter momentos ou, digamos, historias de terror, pero digamos que en Vampiro o terror político e o terror persoal, digamos que son os elementos determinados. Vale. No Lobisome, por exemplo, sería descríbese como un terror salvaxe, na que os lobisomes son criaturas que loitan unha guerra perdida, ven que o mundo que salvaxe que protexen está sendo ameazado pola civilización e a contaminación, e por moito que fagan, esa civilización segue avanzando, e digamos que esa traxedia ven da súa loita desesperada. Vale. Ten como en este caso, supervivencia un pouco da natureza, o terror a quedarte son o que intentas protexer, e Vampiro sería máis a nivel de emocional, de non ser capaz de controlar quizás os teus instintos, e o que dicías, danar aos teus seres queridos. Vale. Algún sistema máis que se che ocurra, Mel? Sí. 15. É que eu iso, 15, 40. Non, por exemplo, moitísimo. quería pois volver a sacar pois o Ten Candles, porque ao final é un xogo que quero facer un poquiño de paréntesis neste, porque aínda que podes encontrar o libro en librerías e demais, é un sistema que naceu no mundo do Alterne, igual que, por exemplo, o Morbok, e podes encontrar tanto PDFs en linguaxe original como PDFs traducidos ao castelán de maneira moi fácil e moi rápida. É un sistema que, como é a maioría improvisación, realmente se o queres facer, pódese facer aínda que sexa domingo, porque necesitas 10 velas, 5 papeles, trociños de papel por xogador, un cunquiño se queres quemar as certas cousas, e xa está. E ganas de xogar un lápiz, un bole por cada persoa. Xa está, porque é un sistema feito para improvisación. É dicir, que podes adaptalo a calquera tipo de terror, porque xoga coa idea de vou dicilo na maneira de que os meus amigos dime, Mel, veña, dilo. Hace 5 días o sol se apagou. Hace 2 apareceron eles. Solo sabedes 2 cousas. Unha, que temen a luz, e 2, que van por vos. E con esa idea, quenes son os outros, quenes son eles, pois eso defínese en cada partida. A miña interpretación principal, o que eu só facer, é que mentras se fan as fichas, porque as fichas fanse no momento, neses 5 papeliños, é que collo un dos xogadores e digolle, vale, neste momento da ficha escríbese o que faría algún de vos chegado a desesperación, cando perden toda a humanidade. Que eso é como te he visto. En castelán, I see you en inglés, ou 20 en galego. E un dos xogadores, o que máis me apetezca nese momento, normalmente só coller ou pois un xogador que nunca xogara, ou o xogador que está á miña dereita, e digolle, ti non, eu vou facer o teu 20, pero ti vas a escribir vinlles, e descríbeme unha habilidade do monstro, e a partir de aí eu interpreto e fago o monstro. Podo levar pois unha idea da narrativa ou podo non levala e improvisala no momento. Pero eu creo que dá moitísimo para Halloween e Samaín non teño nada que facer, quedo cos meus grupos de amigos, 10 dados de 10, 10 dados de 6 temos todos, que son así, pois con dados de 6, 10, e ao principio son os xogadores, e conforme vanse avanzando na narrativa e eles van falando, van fallando e vayan interpretando, se sae un, todos os dados con un van para o máster. Aí empezase a dinámica de roubar a narrativa, porque é un sistema narrativo de terror trágico, porque as persoas sempre morren ao final. Sempre encontran o seu final, non sempre morren. Hai masters que matan a todo o mundo, eu prefiro dicir encontran o seu final,
Por que? Porque iso che dá a poder modificar cousiñas e facer cousiñas divertidas. E das Entonces, esperanza. é un xogo enfocado ao terror, pero a mesma vez tan maleable, tan amplio e das mesma maneira tan asequible, porque dados de 6, 10, pois ou seres xogador de rol dende hai moito tempo, tes dados de 6 para dar e regalar, ou nun bazar podes encontrar facilmente 10 dados de 6. Entonces, máis, pois, o que lle queras añadir. Eu, por exemplo, que tamén está no sistema, é o dado de esperanza, que sería 10 dados máis un dado por xogador. E se queres añadir algunha dinámica máis. Vale. É un xogo bastante dinámico e a narrativa e o xogo en sí, porque ides movendo os dados de poder, de control. Sí. Vale. E logo o que dicía, que como vanse perdendo os personaxes, podes chegar a quedarte sen nada, literalmente, porque vas gastando as túas habilidades conforme as usas. As vas literalmente quemando. Entonces, quero destacar, se tedes o Tabletop Games, que é un xogo para ordenador hai feito pola comunidade para xogar online cos vosos amigos, sistemas de xogo con este xogo, por se estades pois como os meus amigos, un en Coruña, un en Vigo e outro en Valencia. Pois sí. Xa che digo eu que como ofrezaste en Caldels en Irmandades do Dado, o Xerbude é o primeiro en apuntarse, xa está apuntado unha semana antes. Sí, non me digas ganas. Porque eu o saco e digo, hola, boas, teño ganas. Pois cando queiras, que saiu no evento que fixeron aquí en Argalladas, e claro, isto foi en Porriño, ele está en Coruña, bueno, o estaba, non sei se sigue en Coruña, e non puido vir e se quedou moitísimo coas ganas, así que se unha man pues malvada quere ir por aí... Eu felizmente, a miña parella está en Coruña, eu felizmente. Bueno. Sabes cantas veces eu estive na primeira de Troll dos Castros, manexando Raven e Ten Candles. Pois non se enterou desa, me parece. Porque lle ten moitísimas ganas. Pois tanto se queres online como presencial, xa sabes, aí tes unha víctima. Encantadísima, cando queira. Eu xa preparo. Logo os paso a ligazón para a Irmandade se queres entrar. Sí. E Weis, tes algún sistema máis para recomendar de terror? Pues realmente que hai moitísimos, falamos de Chama de Toulouse, de Ten Candles, de Raven. Vou mencionar agora un xogo que repasei a semana pasada, é moi cortiño, chamase Mississippi. Tales from the Spooky South, historias do sur embruxado. Basicamente é un xogo ambientado nos anos 20 e 30 ao longo do río Mississippi nos Estados Unidos, que fala dunha guerra encuberta entre o maligno e os, digamos, bruxos do vudú escuros contra os músicos de blues e os bruxos vudú que defenden os loas do ben. Bueno, pues basicamente é un xogo moi cortiño, creo que ten ao mellor unha ou dúas aventuras e máis alá do manual básico, son moi breves. Xogan sobre todo eso, con unha ambientación ambientada nos anos 20 e 30 nos Estados Unidos, no sur, un mundo, digamos, en cambio pola revolución industrial e tamén pola división racial. Fai apenas unhas xeracións que rematou a guerra de secesión e abolixe a esclavitude, pero as diferencias entre blancos e negros permanecen. E tamén eso, entre posibles aliados nesta guerra entre o ben e o mal, entre o diablo e os seus seguidores e os músicos do jazz e do blues que digamos que forman parte da ambientación de época. E ten un sistema de competencias e habilidades bastante sinxelo. Basicamente xogas cun atributo e unha habilidade como no mundo das tebras e logo tes eso determina parte da túa reserva e logo xogas con dados de 20. A túa competencia total entre atributo máis habilidade máis un dado de 20 o tiras contra unha dificultade e a partir de aí, segundo o marxe de éxito, pois determinas o resultado
a tirada. Xa digo, é un xogo bastante pequeno, non sei cantos suplementos ten, pero creo que aquí en España publicouse todo, o manual básico e as historias as xuntas. Bueno, é un xogo sinxeliño que pode dar tranquilamente para unha sesión, ou incluso para que se achega o día de fondos tamén para xogar o mellor se atopa un pouco de tempo. Vale, sí, está curioso o de que meteran aí o de grupo de jazz. E a época na que se fai, sí que penso que é unha época que dá moito xogo tamén para terror, así que hai que botarlle un ollo a ese, non o coñecía, verdade, a ese sistema. Vale. Sí, Piteris from the Spooky Souls. Sí, o nome vas ter que pasarme por escrito. Que xogo tes aí, Mel? Chamase Morbok. Vou citalo así, que queres xogar un Souls? E basicamente este tamén alternativo, e máis esta nen sequera é a edición oficial, porque tardou moito en editarse en España, e esta conseguí eu con un amigo traductor e editámolos nós. E basicamente é un Souls, é terror medieval. O sistema de primeiro, as ilustracións, poucas veces vou dicir isto de moi poucos sistemas, de Raven e deste, pero as propias ilustracións paga a pena, aunque sea ver o PDF, porque as ilustracións son brutais. É basicamente iso, é un Souls, é matar monstruos nunha ambientación escura e medieval. Eu intentei convencer o meu amigo que fixo a campaña de Souls para que utilizase este sistema. Eu tamén fixen algunha destas de collo un monstro dos Souls, adapto e fago un one shot. Isto é para os xogadores que non son tanto de narrativa, pero aínda queren probar terror, queren probar a tensión e queren morrer, basicamente. Aquellos que lles gusta matar, pois é un sistema perfecto. Ademais é pois moi cortiño. As fichas fanse super rápido. Iso o que máis vai impactar a xente é que tes moi pouquiña vida. Se eres nivel 1 empezas con un puntiño de vida. O sea que calquera golpeciño pode matarte. E esa tamén é un punto de tensión. Porque se eres de cristal xa non é tan divertida a cousa. Vas con moito cuidadiño. Sí, entón como é un puntiño de non son unha persoa tan narrativa, costame moito máis soltarme, son máis de pegarme de leches, como pode ser moita xente, pois está esta cousiña, que é realmente un folletiño cunha edición moi bonita, e que diste vamos pegarnos con un monstro dos Souls, The Lies of P, eu que sei, o Pyramid Head, pois é unha maneira de, en vez de loitar dunha maneira que ti non eres capaz de ter as habilidades, volver á idea do D&D, pero cun puntiño un pouco máis de tensión, de medo, de horror, porque ao final este sistema tamén manexa moito body horror. Ten dinámicas de perder os membros do corpo. E incluso se queres manexar D&D ao estilo de tal vez, por exemplo, os castillos de Ravenloft, o mellor utilizar isto para que te dé ideas, aínda que non o xogues, tamén unha boa posibilidade para facer un poquiño a idea de como son as ilustracións, pois cada páxina trae ideiñas para facer os persoaxes con ilustracións bastante tochas que poden axudar a un máster que diga quero facer isto pero non quero sair do D&D, ou quero facer isto pero con a dinámica de matar, como poden haber algúns xogadores, pois é unha posibilidade. Vale, aí estes os de ir
zas, apurandiño que che ven aí o monstro. Vale. Básicamente. Anotamos tamén. Algunha suxerencia máis que se che ocurra, Waze? Pois mencionámoslo por riba aí atrás. Eu diría Cult, que tamén ten aí varias edicións e que tamén é, digamos, un dos xogos abandeirados do terror, aparte con orixe en Suecia. Bueno, baseado, inspirado, digamos, nos libros de sangue, en películas como Hellraiser, Razas de Noite e demais. E Cult presenta unha realidade, a realidade do noso mundo, como unha mentira. O mundo que coñecemos é unha prisión na que Deus nos pechou porque nos consideraba unha amenaza para evitar que alcanzáramos o noso potencial. Esa prisión está controlada por anxos e demos que loitan entre eles porque Deus desapareceu en algún momento. Pero, digamos, o potencial da humanidade fai que de vez en cando alguén, de algún xeito experte, e vexa a prisión como en realidade. Entón, pois, digamos, que loita para escapar e enfrentarse ás monstruosidades que o ameazan. E, bueno, comenzou, eu diría que destes xogos de terror é o que máis cambiou de sistema nas sucesivas edicións. Actualmente utiliza un sistema que está baseado nun sistema que se chama, creo que Apocalyptic World. Básicamente, tirar 2 dados modificado pola túa habilidade contra unha e tratar de superar unha dificultade media que normalmente ou 20. Creo que o 15 ou determinados números son como a píxel. Vale. Ese ten tamén bastantes aventuras, non? Sí, ten bastante. Ten 4 edicións. A última que se chama Cult Divinidade Perdida, que se traduciu fai uns anos en España. Ten bastantes aventuras e algunha campaña memorable. E nesta na que, non sei se son, é que tampouco xoguei, na que son as criaturas os que se consideran despertados nesta ambientación que se chama, que se fala despertados, ou me estou confundindo con outra? Sí, de algún xeito, digamos, a humanidade, ao estar dentro da prisión da realidade, pois é un pouco despertar na Matrix, pero a Matrix, digamos, que é unha prisión de gore, de anxos e demos e de criaturas sobrenaturais. Vale, eu escoitei falar moito de Cult, un deses que teño aí pendentes de probar. Vale, pois o notamos tamén. Un dos meus favoritos, tanto pola ambientación original como tamén porque, digamos, as escenas e momentos que evoca son... Eu diría que se centra sobre todo no terror psicolóxico, pero dá pé ao horror corporal e outros tipos de terror. Pois, se te animas un día a dirixilo por Galicia Rolero ou Irmandades, pois sabes, a ver se me coincide a xenda, que se tamén teño ganas de probalo. Vale. Mel, ti tes algún outro xogo nesa montaña? Sí, home, encántame. Son un dragón de libros e un dragón de sistemas. E que ademais teño os poucos amigos que son máster tamén fan un pouco de intercambio. Imos a cambiarte o nome. Neste caso vas a ser a Hidra dos sistemas. Paréceme ben, góstame. Pois, mira, agora traigo un tamén ambientado nos años 20, chamase Candela Obscura. Vale tanto para one-shots como para campañas. Por qué? Porque a dinámica é de que ti formas parte dun grupo dunha organización secreta. Está ambientado nunha cidade descoñecida, pero digamos que un América dos años 20-30. Vale. No que hai un velo, é a realidade normal, e resulta que hai un velo que separa co outro lado que está cheo de todo tipo de monstruos. Todo o que a vosa mente poda conxurar é un tipo de monstro. Poden ser manos de arena, poden ser figuras de hume que poden chucharte a vida, poden ser bestias de pedra con rostros tremendamente horrorosos. E ten a cualidade de que as súas clases, por exemplo, son completamente diferentes. Da igual que nun mesmo grupo haya dúas da mesma clase.
Por que? Porque teñen dentro destas mesmas subhabilidades a escoller e poden sair xente completamente diferente. E por que dicía eu que pode xogar por sistemas? Plan, incluso se pode hacer o que se fala agora de unha West Matches. É dicir, ir collendo xente e xogando, pois agora vamos a isto. Por que? Porque cada partida ou cada grupo de partidas é un caso de algo sobrenatural que acontecera antes de que ti formases parte. E logo, mentras ti formas parte desta organización, que igual que o sistema, chámase Candela Oscura. Entón, ti formas parte dun círculo e ese círculo, ese grupo, vai investigar ese caso. E logo podes, pois, o mellor xente deste círculo e axudar a outro, ou intercambiarse xente, porque as túas habilidades son mellores para unha organización concreto. E moitos destes casos que se poden facer, pois, a partir de ideas, tamén están publicadas tanto no libro, xunto co sistema como tal, como por fora, como one-shots ou como campañas extras. Non hai moitos, porque o sistema é relativamente novo, pero un pouco o estilo de Cultos Innombrables, pois, seguendo un poquinho esa línea, ademais é un sistema moi narrativo no que se conta 1-2 como fallo, 3-4 éxito parcial, 5-6, sobre todo 6 como éxito ou éxito completo. Entonces dá para xogar moito. Vale, bueno, temos ao tigre interesado. Claramente. Nada, para el tamén fago unha partida se quere. Mira que o sea, Donald tira os dados con pifias, pero este tira ben, ollo. Non pasa nada. Pois... É o médico do grupo que sufriu unha transformación. O que pasa é que igual che di que non te cura, que este un borde. Pero sí. Pues bueno, nunca tiveches a gracia dun clérigo que curaba a collejas? Porque eu sí. Eu fui un clérigo da tumba, entón me dicían que elles cura de primeiro morre, que entón non me será cando me intereses. Non, eu teño un amigo que fixo o clérigo da vida. Sí, pero de tir. Entón... Estás ferido? Vale. Ven aquí que te poño un repaso. Vale, pois nos anotamos o sistema e o interese de tigre en xogar. Non sei se, Weiss, queres comentar algún último sistema ou algún que destaques máis que o resto para terror? Pois, buscando algún xénero, estou pensando, porque realmente como ensinou Mel, hai montes e moreas de xogos de terror. Estaba pensando nun xogo que dixa fai anos, de terror xaponés, escrito en España, non me acordo os autores, que se chamaba Bakemono, e que publicou a Factoría. Akemono ou Dakemono? Bakemono, con B. Ninguna ni outra, vale. E que, bueno, Bakemono é unha especie de yokai ou demo do folclore xaponés, e basicamente o xogo de rol inspirase nas películas de como A Maldición e outras películas de terror xaponés que estuveron de moda, bueno, siguen estando de moda realmente, son un xénero en si mesmas a día de hoxe. E ese xogo pois inspirase dese tipo de terror. De feito, preséntate varias historias, o manual básico ten varias historias para xogar, e o sistema que ten pois utiliza unha serie de características que, dependendo de se están por enriba ou por debaixo da media, son virtudes ou defectos que se engaden ou se restan da tirada. E logo lembro que tiña un sistema bastante peculiar porque tiña un director de xogo rotativo. E a medida que iba avanzando a historia, o papel do director de xogo iba cambiando dentro da mesa. Está curioso. Vale, pois me anoto porque logo teño que dirixir esa main. Así que vou a mirar a ver se atopo esas historias que trae por aí. Non sei se tedes, bueno, esta é unha pregunta trampa, claro, porque Mel vai ter como 500 sistemas para comentar. Cal queres comentar? Este é o último, vale? Prometo. Este é o último. Iso é moi bo. Gústache? É moi bo.
Mais ten ampliacións. Unha cosa que eu perdome, porque encantame as cousas brillantes, as cousas bonitas, é que as ilustracións son super bonitas e as portadas son preciosas. Es máis, só teño tres manuais con ampliacións. Mentira, 4. Non recordaba que regaláronme cousas de vampiro, pero compradas por min só 2. Que son Raven e as novias de Barba Azul, que é basicamente o terror dos contos, en concreto dos contos clásicos, ao redor das novias de Barba Azul. É tamén un sistema bastante narrativo e que soe ir en sistema de one shot. A súa ampliación chamase, ou por lo menos a que teño eu, que da que podo falar, é a Casa das Chaves, que é para ampliar non só as clases e darte máis ideas e sementes de relatos, senón para ampliar e dar máis opcións aos xogadores e ao narrador a hora de falar da historia, porque a maioría do sistema ocorre dentro da casa de Barba Azul. E logo cada xogador é unha novia, que axuda un poquiño a xogar un pouco co que ti queres xogar e os límites que pode ter unha persoa xogando en canto ao xénero. Porque hai xente que se sinte máis ou menos cómoda. E incluso, pois, da teoría queer. Cousiñas. A mí gustame moito, por desgraza, é un sistema que só pude narrar unha vez. Entón, lle teño moitísimas ganas, porque é super guai, é precioso. Encontrei, vou ser sincera, encontrei uno como un 50% de desconto, polo tanto é como cousiña barata, bonita, eu feliz. Non podo resistir. Pois non sei Debo se dicir que a mí pasou o mesmo, atopei no de desconto e encantoume. Tamén o dirixiches? Non cheguei a dixilo, non tuve esa sorte, pero bueno, lino e aparte eso, da presentación e as ilustracións que son preciosas, digamos, parece unha premisa moi interesante, eso, coller o terror dos contos infantis, que sobre todo nas súas versións originais eran moi crueles, e leválo a un xogo de rol. Eu tiña entendido que non xogabas coas mozas, senón que cada xogador era unha parte da forma de ser da moza, pero non sei se igual entendí mal, ou se alguén o dirixiu así. É posible que alguén o dirixera así, porque é unha posibilidade que podes ter, pero polo menos como sistema como tal xogas coas mozas, porque cada moza é unha novia diferente con unhas características diferentes. Vale, pois non sei se creo que ti coincidiches con Moreiras na charla de mitoloxía. Pois hai anos que se entrou en Galicia Rolera con moitísimas ganas de xogar a Barba Azul e non puido xogar, así que se algún de vos quere dirixilo ou se tal, igual sigue coas ganas, porque polo menos que o saiba non o xogou, non sei se chegou a xogar, así que tedes aí tamén se queredes facer feliz. Creo que en algunha xornada apareceu, pero é un xogo que merecía máis, merecía máis fama, na miña opinión. Sí. Pois, a verdade é que sí. Agora están a son rol de nivel 20, non sei se como está o plazo para apuntarse, porque estou con mudanza non me dá a cabeza para máis, pero igual se pode ofrecer por aí, que é un evento online e bastante masivo, así que igual é unha posibilidade para darlle visibilidade ao xogo, ou a Trueque ou a un dos outros que aquí comentamos varios, así que pois se queredes ter contemplado. Pero nada, que se queredes seguir facendo feliz a xente, xa vedes que hai moita xente con ganas de xogar a moitas destas aventuras e sistemas. E bueno, outros sistemas que non se comentaron que son bastante coñecidos, pois están Fragmentos ou Ratas, que tamén están aí. Eu para moi simple ata uso 0 arquetipos, que é un xenérico, pero para algo rápido. Pero bueno, habrá que darlle unha oportunidade a todos os que comentástedes. E non sei se queredes mencionar algún máis para que a xente xa busque. Pois a parte de cultos que mencionei xa por encima, pero non lle dei moito rebombo porque xa falamos de Cthulhu, que ao final é Cthulhu, que está, espera, un segundo, que está aquí. Está enterrado debaixo destes 16. E que eu collín toda a miña estantería, a maioría deles, raca pa aquí. Que é basicamente Cthulhu, pero dende o punto de vista de que ti eres un cultista.
que pode ampliar, en plan, pode verse dende diferentes puntos de vista, dende que ti eres un cultista e non o sabes, ou dende que eres perfectamente consciente de que eres un cultista. E ademais é un dos poucos sistemas que eu coñezo de maneira directa como tal, de o mundo de Cthulhu e o mundo de terror, no que ti tes poderes propios, que logo xogan moi guai, da mesma maneira que en Raven, co, digamos, a pérdida de humanidade que ten utilizar esos poderes. Vale. Porque neste caso vas perdendo humanidade e vas te convertindo nun ser do outro mundo, do mundo real, por así decilo, e en Raven vas te perdendo na nebla, na néboa, que é como o que cubre o outro lado, o lado dos mortos, dos espíritus. Vale, pues está ben. Outra perspectiva para, bueno, non ser sempre o investigador que falece, ¿no? Algunha recomendación especial que quieras facer, Alexander? Bueno, creo que xa repasamos os dos principais algunha curiosidade, porque o que mencionaba, a chama de Tulio e os seus derivados, eu diría que son os máis populares dentro do xénero del terror. Eu creo que tamén contribuiu que no ano 2017 a obra de Lovecraft pues, quedou en dominio público, entón dame que moitos diseñadores de xogos pues, o aproveitaron para sacar as súas versións. Sí, unha boa recomendación. Vale, pois tendo en conta que Samaín está a nada, temos que ter tempo para preparar, e imaginando que sexa un one shot e non unha campaña, se vos ocurre algunha aventura one shot, bueno, se queredes recomendar unha campaña tamén podedes, para xogar pois é unha campaña ao longo do todo o ano, ou se un one shot agora que se poida preparar rapidiño para Samaín, así que a xente poida tomar notas. Obviamente, como pouco que comentemos pode ser spoiler, simplemente dar unhas pinceladas sobre a temática da aventura, por se alguén pois se anima a dirixir esa que lle recomendades. Eu vou repasar un poquinho os dos sistemas que dixen e vou dicir Ten Candles. Eu collería tanto Ten Candles aproveitando que é Samaín e utilizando o xogo de Samaín co feito de que os velos fanse máis finos e todo isto para utilizar un terror sobrenatural ou un terror psicolóxico. Os casos de Candela, que moitos deles colle terror steampunk, terror body horror e o que basta encontrar. Por exemplo, hai un caso que está escrito como tal que vas investigar unha base submarina porque empezan a desaparecer barcos, empezan a desaparecer pois prototipos de avións, todos no mesmo punto, que é algo así como un triángulo das Bermudas. Todos nas mesmas coordenadas, todos cos mesmos fallos, que non teñen nada que ver ningún con el, todo isto envolto nunha estética steampunk demacrada. Entón, xoga moito con iso e o que se me ocurre así de palo, de golpe. Ese como se chama? Ese caso, espera que cho busco, que teño nas miñas notas do ordenador. Ese é unha das partidas en concreto que o Burato do Diablo. Vale. É unha das partidas que te sae co sistema propio. Vale. Algunha recomendación que fagas especial para Samaín, Weiss? Hai tanto que bueno, a mí gustoume moito a premisa, pero claro, para o Samaín, pois igual unha partida dunha sesión sería máis recomendable, porque eu por min recomendaría o Drácula Dossier, que me pareceu unha premisa impresionante, pero
Evidentemente, Pero levaría o Drácula Samaín, Dosier o non é Nadal, unha as... campaña, non? É como unha ambientación ou é unha campaña? É unha campaña, basicamente a campaña de Drácula, para deter a Drácula. Pero bueno, xa digo que levaría o Sí. Samaín, o Nadal, hasta o ano que con sorte. Así que quizás moito máis, de un xeito moito máis humilde, que se pode xogar para a xente que quere iniciarse na chama de Tulu, eu recomendaría eh, A Casa Encantada. A Casa Encantada. Que basicamente é unha historia moi breve, moi curtiña, na que os investigadores pois teñen que investigar unha casa na que desapareceu fai tempo o propietario. E, bueno, van pasando unha serie de fenómenos a que te descubren a verdadeira causa. De feito, tuvo tanto éxito porque era unha aventura que aparecía no manual básico da chamada de Tulu, Ujú. que unhos anos despois, creo que por un aniversario, eso sacaron un regreso á Casa Encantada. Ah, Contigo. Sí. E creo que tamén fíxose unha adaptación, ademais, para Kids on Bikes. Porque eu me Tamén, acordo sí. de xogar esa aventura en Kids on Bikes. e recomendas? Sí. Eu coñecía xa a partida porque a narrar e a xogar a chamada foi moitísimo máis divertido e a vez con un pouquiño máis de terror porque en Kids on Bikes sodes todos nenos. Vale. Algún one shot máis que queirades recomendar? En Pois Ten Candles eu utilizaría, por exemplo, xa que estamos achegándonos a inverno, todas as expedicións ao Polo Norte. Porque ao final aí podes facer un terror realista, xa que o de que o sol se apague, o de que o sol non este, é algo real, porque nos polos durante 6 meses non hai sol directamente. Entón é un enfoque máis realista para facer cousiñas e incluso faría Ten Candles cun poquiño coa bruja de Blair, aprovechando pois facelo mellor nun monte cos colegas e sen olvidar pois a mitoloxía galega é moi rica e moi fodona. Ten Candles, mitoloxía galega. Eu metín os meus xogadores a tomar estramonio sin querer e ter alucinaciones polo monte diante. Ten Candles. Así que Que pode ser mal? que pode sair mal? Mataronse entre eles. Foi moi divertido. Foi moi divertido. Vale, que harías a recomendar, Waze? Pois estou pensando que Antonte os de Renegade Games publicaron unha aventura gratuita de Lobisoma Apocalipse. Ah, Traducina hoxe, acaba de colgar nas redes Perdidos no Lume. É unha partida de Lobisome na que os persoaxes víronse atrapados nun incendio, varios dos seus amigos faleceron e o seu territorio pois, está sendo asediado polas lapas. E, bueno, teñen que sobrevivir e buscar unha solución porque o incendio foi provocado polos seus inimigos. vale. Pois se queres pasar a ligazón e tamén a engadimos aí para que poidan collela se queren probar con lobisome, non sei falar, os lumes. Así teñen bastante variedade, porque ainda que son todas de terror, ao final cada unha ten moitas características diferentes. Non sei se hai algo máis que queirades comentar en relación ao terror antes de que cheguemos ao final. Como última, porque o vin hace relativamente nada coa miña parella, hai un musical que además pódese ver online. O punto é que está en inglés, pero pódense encontrar subtitulado e podes encontrar animacións, pero chámese Nerdy Pruts Must Die, é dicir, os nerds deben morir, e de Starkid, da empresa Starkid de musicais, e pódese aplicar a un montón de sistemas. Eu recomendaría para Ten Candles, Cultos Innombrables e Kids on Bikes, porque ao final está inventado a historia nun instituto
no que hai un quarterback que o malo pase unha cousa, os nerds teñen que solucionala de certa maneira e isto repercute na canción, no logo e logo na canción principal que chamase Nerdy Kids Must Die, Nerdy Prudes Must Die, que eu recomendo botarlle un vistazo xa sexa subtitulado creo que o mellor hai algunha cover, non a cheguei a ver porque non é un musical tan coñecido, pero que pode tamén ser unha semente moi boa para un one shot ou unha campaña corta, porque ao final é un pouco pico o que ocorre, é que non quero contalo porque no medio do musical sería un pouco spoiler. Logo, se queres, pasoche o link Sí. do vídeo porque máis está completo. É un musical un pouquiño longo, 2 horas e media máis ou menos. E paga a pena botarlle un vistazo porque xoga moito coa moralidade, cos cousiñas que pasan e sí que ambientado e adaptado pode ser unha semente moi boa. Volvendo un pouco ao principio de inspiración fora de as nosas mentes e polo audiovisual e os libros. Vale, pois tomamos notas e logo me pasades pola canle todas as ligazóns que se vos ocorran, ainda que non as comentades agora, podeñedes e as compartimos despois. Vale? Alexander, ti tes algunha última recomendación, referencia, comentario? Pois unha ferramenta que, bueno, a mellor hai xente que xa coñece, Tabletop Audio, Vale. que basicamente é un arquivo de sonidos e ambientación para partidas, non só para terror, eu creo que se pode utilizar para un montón de xogos, vais algo das bandas sonoras que a mellor traen cancións ou melodías fixas, pois hai que, digamos, que de algún xeito podes buscar os sons que precisas, como que mencionaba ao principio, portas pechándose, sonido de choiva e todo. Vale, un recurso útil, sobre todo tendo en conta que comentamos de que o sonido e a ambientación era moi importante nas de terror. Vale, pois recordando como funciona esbardallando. ¿Sí? Siguiendo antes de que peches. Venga, la cosa. Estoy un poco. Y a foder un poquito, ¿vale? Esto se puede usar para foder estos shoulders. ¿Se funciona? Funciona. ¿Escoitadesme? Sí, a ti. Escoitamos. Non sei onde Cambié o botón por completo. É unha aplicación, é unha versión gratis, e outra non tan de pago. Eu utilizo para as partidas online. ¿Queréis que o quite? Está curiosa. Entrecortas un pouco. Sí, igual é demasiada xa o cúmulo de... Non, é que entrecortase porque tiña que basarlle un pouco a cousa. Podes utilizar, eu utilicei moitísimo, e que ademais digamos que a aplicación como tal tamén ten unha pestaña de comunidade. Esta digamos que vai ser un pouco máis, ten unha versión de pago e outra non de pago, pero digamos que é unha versión un poquinho máis profesional do Tabletop, que chamase en concreto, espera que busco o nome completo, coño. Bueno, xa che dou o nome que ahora mismo non, Voice Lab. Vale. E basicamente variacións de voz e sobre todo ten moi grande para poder ti facer os teus propios. Eu teño un montón feitos de corvos, por exemplo, ou dos meus xogadores falando. Isto é unha carona personal que fago eu, que cando fago ten candres gravo o momento final dos meus xogadores, despido permiso, obviamente, pero é o primeiro que escoitan os novos xogadores. E digamos que é unha posibilidade de facer ruidos de radio, facer ruidos de... A ver, por exemplo. Está moi interesante, a verdade. Falar nunha catedral. Pois sí, e basicamente é para ter un puntiño de costa diñeiro. A min, por exemplo, este costame
ou a variación que teño eu, 20 euros ao ano, 27. E esa é... O sea, eu utilizo moito, tanto como xogadora como máster, porque pode dar moito pé. Ben amortizador. A xogar non só coa túa propia voz, coas variacións que ten de voz e que ti podes crear, senón, digamos que ampliar un pouco o tabletop que dixo Alexander. E ademais Porque entendo que podes ten a súa compatibilizar. comunidade e logo os sonidos que podes subir ti. Vale, pois, bueno, quedan aquí recollidos os dous, un gratuito e outro que ten tamén opción de pago, pero bueno, podes ter o teu eco e a vez poñer a porta pechándose, así que perfectamente compatibles. Así que nada, para as masters e as maldades que queiran facer. E nada, para pechar a entrevista, pois se queredes deixar unha pregunta para quen sexa que veña o mes que ven, se que cruzan o mes dos mortos, pois que preguntas se queredes Malo deixar? será. Agardemos. Momento de terror. Sí. Eu preguntaríalle a quen veña cal foi o momento dunha partida de rol no que se sentiu inquedanza, auténtico arrepío, terror, e que a describa. Vale. Apoio emoción. Podes poñer outra pregunta, podedes facer dúas, cada unha súa. Pois eu añadiría que cal foi o momento no que disfrutou máis narrando terror. Non só sendo víctima de, senón sendo o perpetrador. Vale, pois deixamos estas dúas preguntas de terror nas súas dúas perspectivas. Vos damos as grazas por ter querido participar aquí, que sempre é un placer tervos connosco, e bueno, para mí falar de terror todo un placer tamén, así que todo iso que me levo, culpa vosa o que sufran estas persoas tamén. Moitas gracias.